Rianxo será, xunto con Ordes e As Pontes, un dos 3 primeiros concellos da provincia en contar cunha casa de acompañamento ás persoas maiores. Trátase do novo modelo de residencia promovido pola Deputación da Coruña, que busca crear fogares máis humanos, próximos e dignos. A Deputación quixo botar a andar para ainda que tamén hai que dicilo, ainda que non forma parte das competencias da Deputación, pero que quixo botar a andar para demostrar que outro modelo de residencias é posible, un modelo moito máis amable coas persoas usuarias da mesma. Fomos afortunados, temos que dicilo, de que a Deputación decidira que unha destas residencias iba a construirse en Rianxo, e o que estamos facendo, o que vimos facendo nestes últimos meses, o que vimos facer hoxe e o que seguiremos facendo será traballar conjuntamente para materializar ese proxecto a maior brevedade, que estea a disposición de todos os usuarios e usuarias da nosa comarca, que son moitos. Estou convencido de que cando a residencia estea en funcionamento, axiña se completarán esas prazas. Na xuntanza de traballo desenvolvida esta mañá no Concello rianxeiro analizáronse as novidades na tramitación do futuro servizo que se emprazará nunha parcela municipal de 8.000 metros cadrados en Rianxiño. Organizarase en 4 unidades convivenciais con capacidade para 59 usuarios. Contarán con cociña, salón e espazos comuns, reproducindo o ambiente dun fogar. Este proxecto pioneiro apostará tamén pola accesibilidade e integración na contorna, con xardín, horta, zonas de convivencia e espazos abertos para a relación coas familias e coa comunidade. Apostar por unha calidade na última etapa vital das persoas que se vincule a unha calidade de vida con unha oferta que seña distinta, que teña que ver co estado persoal, físico e psíquico de cada persoa, que este interconectado coa vida social do pobo, que o pobo teña que acudir a estos fogares, a estos centros de acompañamento que lle chamamos, e que de alguma maneira haxa un dinamismo distinto a unha residencia tal e como temos concebido todos cando vamos a visitar a un amigo, un familiar, a un destes centros. O presidente provincial destacou ademais a necesidade de apostar por estes servizos ante a demanda de prazas nunha das rexións máis avellentadas de Europa, con máis de 4.000 galegos en lista de agarda para acceder a unha residencia.